Iago. Ía para informático, pero polo camiño perdeuse nunha horta en Arteixo. Aprendeu só e agora imparte cursos de horticultura ecolóxica. Atende un blog, ten fillos, cans, non para e ten a sensación de estar sempre de vacacións. Iago é o noso mestre de horta na casa. Benvidos, queridos alumnos e alumnas de Polo Rejo. Na lección de hoxe imos aprender a facer unha composteira caseira de miñocas. Diredes, este tío toleou. Pois non, pois é moi interesante. A parte se pode facer tanto se tes un xardín como se tes unha terraza. Porque isto, se se fai ben, non dá olores e o que si, producimos o mellor fertilizante ecolóxico que podemos encontrar no mercado. Encima gratis. Así que tomade nota dos materiais que imos a precisar. Non toleaches, Iago, pero temos moita curiosidade de onde sacache las miñocas, así que apuntamos. 3 botes de 5 kilos de mayonesa. Fibra de coco. Un trade. Tesoiras. Anaquiños de cartón. Anaquiños de polistireno. Alimento para as miñocas. E, por suposto, miñocas. Adiante con ese mini compostoiro, Iago. O primeiro que vos quero enseñar é para que sirve o polispán. No bote que vai estar na parte inferior, colocamos o polispán, son diferentes trozos, diferentes alturas, para facer unha especie de islas para que as lombrices que caigan a donde están o humus líquido non afoguen, vale? Así o podamos recuperar. No bote que vai estar metido encima, o que temos que facer é diferentes buratos, tanto na parte inferior, que van a ser moitos máis, por onde van a escapar os líquidos das nosas miñocas, e na parte superior uns pequeniños para que lle entre aire, vale? E respire, porque tamén son animadiños que teñen que respirar. O seguinte paso é facerlle a cama ás lombrices, vale? Porque teñen que ter un sitio onde vivir, que encontrarse a gusto e todas esas cousas que nos gustan a todos os animaliños. Así que nada, colocamos, quitamos a tapa, vamos a facer a cama con os trociños de cartón, así no fondo. O cartón encantalle as miñocas, hasta o comen. E tamén vamos a incorporar un pouquiño de fibra de coco, vale? Penso que así xa teño unha boa camiña feita, vale? E agora o que imos a facer é meter as lombrices, que a teño aí en un bote. As teño aí a oscuridade, porque as miñocas gustalle moito a oscuridade, non lle gusta a luz. E simplemente o que hago é metelas dentro da nosa composteira caseira. Mirade, ves, xa, como non lle gusta nada a luz, xa se están todas escondendo, non? Na cama que lle fixemos. Xa temos as miñocas no seu novo fogar, pois agora habrá que darles un poquinho de comer, non? Caramba, teñen follas de remolacha, leituga, repolo, sandía, xudías, manzá, pera. Pois sí que teñen un bom negocio as nosas miñocas, pero o importante é picarlle ben. Canto máis cortadiños lle demos, máis rápido nos van facer o noso humus, non? Xa teño ben picadiño todo isto e agora quero que vexades como lles dou de comer, porque hai un paso moi importante que hai que facer, vale? É importante non deixar a comida así, o aire. Hai que tapala, vale? Neste caso, como acabamos de facer a nosa composteira, podemos nos axudar con un pouco máis de fibra de coco que temos aquí. Tamén podemos cubrilas con un poquinho de cartón. Sabes, con trociños de cartón podemos facer a parte de arriba. Despois, outro día que queramos dar de comer, quitamos o cartón, damos de comer, facemos o mismo. Tapamos a comida e poñemos o cartón encima. Dalle calor, tamén lle protege un pouco da luz que lle pode entrar por os buratos para respirar. E nada, tapalo e un lugar oscuro, vale? E fresco, que non lle dé o sol. E claro, agora nos queda o terceiro bote. Preguntaredes, e para que sirve o terceiro bote?
Pois o terceiro bote sirve para recuperar o humus, sen lombrices. Cunha broca máis gorda facemos uns buratos máis grandes, tanto na parte de abaixo como na tapa, vale? Quitamos a tapa que tiñamos donde se están facendo humus e donde habitan as nosas miñocas e colocamos estas dúas. Faremos, como dicimos ao principio, unha pequena cama con un poquinho de cartón, un poquinho de fibra de coco e a partir de ese día empezamos a darlle de comida aquí. Desta maneira, o que conseguimos é que todas as miñocas ascendan ao bote superior, tamén colocándolle a tapa para que respiren, e conseguimos que no bote do medio nos quede humus sen lombrices. É un dos fertilizantes e abonos máis ricos que podemos encontrar, e máis, o facemos nós con nosas restos de verduras e frutas, e se temos un horto ecolóxico, ainda mellor. Sempre que utilicemos o lixiviado, os líquidos que se recollen na botella inferior, hai que rebaixalos, vale? Porque senón queimaría nosas plantas. A proporción é a un 10, ou seja, un litro dese lixiviado e 9 litros de auga. E nada máis, queridos alumnos, espero que vos gustase a lección de hoxe. Xa sabedes, se tedes horta, xa sexa na casa, nunha terraza ou nun xardín, facede a lombricomposteira, aproveitade os restos de verduras e frutas para darles de comer, para ser un pouco máis ecolóxicos, e nada máis. Taloguiño. Velaí un xeito de non tirar os restos de comida se vives nun sitio pequeno. Primeiro hai que facerse cuns recipientes de maionesa de 5 kilos. No bote que irá na parte de abaixo, colocaremos o polistireno a modo de illas para que as miñocas que caian no humus líquido non afoguen. No bote de enriba faremoslle uns buratos na parte inferior, por onde escaparán os líquidos das miñocas, e na parte superior outros poucos para que respiren. Facémoslle la cama ás miñoquiñas cuns cartóns e cun pouco de fibra de coco. Metemos as miñocas no bote. Damoslles un pouco de comer, todo ben picadiño para que fagan o humus máis rápido. É importante tapar a comida para que non lle dea a luz. O terceiro bote serve para recuperar o humus sen as miñocas. Colocarémolo enriba dos outros dous. Faremoslle uns buratos no fondo, botámoslle comida e dese xeito as miñocas van subindo para a parte superior, quedando só o compost no bote do medio. Para ser mini o compostoiro, deume maxi traballo, Iago.